días dende a India e moi bo Nadal. Hoxe é 24 de decembro, é dicir, o día de noite boa, e como podes intuir estamos un pouquiño lonxe da casa. En concreto, agora mesmo estamos entre a praia de Arambol e Mandrem, diante da nosa cabaña, en Goa, que é, pois, a rexión da India na que nos atopamos. Estar lonxe da casa nestas datas, pois, podese facer a caches un pouquiño difícil, pero estamos bastante convencidos de que nos imos apañar bastante ben. Así que imos pasar este Nadal neste paraíso tropical que é Goa e ti vas vir con nós. Agora, polo de pronto, acabamos de levantarnos, estamos diante da nosa cabaña e estamos a punto de ir á praia para facer, pois, un pouquiño de yoga e darnos o primeiro baño do día. Así que, vamos alá! Como podes comprobar, hai cans en todas partes que se unen a túa sesión de yoga, a saludarse despois do teu baño, a todo. Que gustazo. Seguimos. Imos almorzar? Acabamos de comprar o almorzo, son varias frutas. Conseguímoslo por 85 rupias, a verdade é que unha papaya inteira, 4 bananas, bueno, unha de regalo. E a verdade é que estaba un pouco máis caro que no Pobo, pero bueno, sigue sendo moi barato porque é €1 por todo eso. E agora imos ver se conseguimos unha moto para a nosa aventura por hoxe polo norte de Goa. Non hai motos, non quedan motos por aquí. Non quedan scooters, o que quedan son motazas Que non sabemos conducir. Que tampouco sabemos conducir scooters. No, pero polo menos queremoslo intentar coas scooters. Imos a almorzar e a ver que pasa. Vale. Qué buena movida esto de grabar así como... Iba a decir como se fuéramos bloggers, realmente estamos haciendo un blog, entonces somos bloggers. Pero porque non podes comer, o sea, non podes facer as cousas como se foras normal. A misión a atopar unha moto foi un pouquiño fallida porque sí que atopamos a moto, atopamos un bo precio, o cal se fai todo así un pouco máis complicado, pero que non atopamos foi confianza para subirnos nela e compartila. Así que decidimos desbotar a idea e intentalo un pouquiño máis adiante nun espazo no que poidamos alquilar dúas motos, unha cada un, e sobre todo que non haxa tráfico, para empezar a vernos máis soltos e demais para poder conducir unha scooter, que dis que non ten nada de ciencia, pero bueno, preferimos terlle un pouco de respeto e non tampouco tirar pa diante e xa está. Así que toca momento café e decidir que imos facer hoxe, que seguro que vai estar ben de todos modos. Café, papelorios, e xusto estaba escribindo sobre a vida pirata, a vida mellor, que foi unha cousa que me levo repetindo dende fai moito tempo, que eventualmente cando acabe a universidade querría ter a típica vida pirata, non só que cambiando a botella de ron pola do whisky, aínda que ao final é polo café. E quería facer unha foto guai con algo así e acabo de dar conta que aí hai algo perfecto para a miña foto. Así que A bandeira pirata. Como o aluguer da motiño non saliu nada lá, estamos mirando outros alugueres para pasado mañá. Pero de pronto agora estamos no medio das dúas praias, que son Arambol, que a dereita é a parte do paraíso máis hippie, moitísimo máis ambiente, moitísimas máis tendas e demais, e Mandrem, que é esta de aquí deste lado, que se supón que é moitísimo de máis relax e demais. E a nosa casiña está justo aí. Aí é onde temos nosa cabaña, entre os dous mundos. Por ese lado xa o temos bastante explorado e a verdade é que nos gusta moitísimo, hai unha praia máis deserta atrás desa montañiña, gustanos moito, pero hoxe, como é día de explorar un pouco máis, imos ir cara ao outro lado, que aínda non o temos nada explorado. Así que, a ver que nos trae o día de hoxe. ¡Felicita! Cambiaron un pouco os plans para hoxe, pero... A mellor,
despois dunha hora de surf, síntome baldado. Foi unha experiencia genial, nun novo océano, unha táboa moi grande a que non estaba acostumado, pero da igual, ainda que solo collera 2, 3 ondas, suficiente para sentirme genial con esto, e nada, ahora seguir co día fantástico que cambiou o plan, pero diso vai a vida. Despois de percorrernos toda a praia de Mandrem, chegamos xa incluso a outra praia e xa temos fame, así que decidimos sair da praia e na carretera xusto atopamos este lugar, que non é nada barato, pero ten moitísimas opcións veganas, que a maioría de restaurantes as teñen, pero esta en concreto ten tamén postres veganos, gofres, que son os meus favoritos, así que por Nadal, bueno, primeiro imos comer outra cousa, pero despois imos tomar gofre. E aquí temos o noso primeiro plato, que son 2 sopas. A miña é de espinacas e millo, e a de Nuria é de vegetais con non sei que. Sprouts. Sprout, non sei. Pensaba que eran alcachofas, pero parece que non. Ah, non, é exótico. Pois non teño ni idea do que son os sprouts. E veñen cun unha especie de pan que che dan tamén codal, que é como un nacho, pero está un pouco picantiño a veces, pero bueno, deixase comer. Aquí temos os segundos, que son un biryani, que é un arroz típico daqui da India, Que a Sergio lle encanta. que a mí me encanta, a verdade, e unhas verduriñas fervidas, entendo, non? Sí. Que aproveiten. Aproveita este descanso antes de que veña o noso super gofre para contarnos algunha curiosidade de Goa. Goa é unha antigua colonia portuguesa. Os portugueses fai pouco máis de 50 anos que marcharon de aquí. Estiveron máis de 500. Entón, obviamente, os vestixios portugueses podense ver facilmente. E sen ir máis lonxe, a religión é un dos puntos máis salientables, porque aquí hai moitísimos cristianos, que prácticamente no resto de India non os víamos, só víamos hinduistas. E aquí os hindús siguen sendo maioría, pero só son o 60%, o 20 e pico por cento son cristianos. E iso marca unha diferencia moi grande e deixanos ver pois un chisquiño de Nadal tamén por aquí, aínda que pouco. E outra das cousas que tamén é bastante interesante é que o 40% dos turistas que chegan aquí, isto con datos de 2015, son rusos. É algo que nos notamos completamente porque todos os carteles, os menús, moitísimos detalles están en ruso. Bon Nadal! Wow. Ai, Dios. E a cara de Nuria. E despois deste genial xantar do día de Noiteboa, estamos xa de volta na playa. Estamos en Mandrem, como chegáramos antes, chegamos ata ali atrás. Como podes comprobar, xa se está poñendo o sol, porque son as 5 da tarde, sí, a estas horas acabamos de xantar. Agora temos pensado volver a Arambol, bueno, realmente parar na nosa casa, supoño, e despois ir á praia de Arambol, que está alá ao lonxe, que case non se ve. Intentaremos marcalo na edición deste vídeo, bueno, Sergio intentará. Ali é onde imos agora, así que toca paseíño con posta de sol. Vale, queres explicar o que estás facendo? Sí, en realidade estou esperando a que me den o sinal para subirme aquí arriba para poder facer unha foto cas nosas luces de Navidad que hai nas cabañas. Porque íbamos a salir tomar algo e cear, cea de Noiteboa, pero vimos unha foto guai e ímos intentar facela. Hai que collela. Hai que collela, imos aló, a ver que sale aquí. E despois dunha ducha, de descansar un cacho e de desexarlle un moi bo Nadal ás nosas familias e tamén dunhas fotiños, estamos listos para baixar a praia, para ver un pouquiño que ambiente hai, tomar algo, cear e demais. É dicir, desfrutar da noite boa, os dous xuntos co que a praia nos traia. Moi bons días e bo Nadal desde Arambol, hoxe 25 de decembro, é pola mañá, pero bueno, hai un cacho xa que nos despertamos, almorzamos unhas froitas do posto que tanto nos gustou onte, pero agora a verdade é que estamos moi cansados polo día de onte, que foi bastante longo, bastante intenso, e imos seguir descansando, así que vémonos dentro dun cacho. Xa casi vai dar o mediodía e seguimos reventados, a verdade é que queremos descansar un montón
Nada, eu saín da cabana para me dar un baño rápido, Nuria sigue descansando, nada, despois daremos unha volta e ao mellor se ensinamos o pobo de Arambol no que estamos, que ainda non o fixemos. Moi bons días e moi bo Nadal. Isto todo a mediodía. Estou reventadísima hoxe, estou super cansada e tomei unha maña para descansar moito, quedastes moi ben con Sergio. E agora estamos na praia para facer o noso xantar de Nadal. E este é o lugar no que decidimos xantar. Hoxe toca nas Tumbonas, aínda que tradicionalmente nos gusta máis na mesa, pois hoxe decidimos comer aquí nas Tumbonas. E acabamos de pedir o meu plato de comida favorito, que ven sendo pasta con verduras. E eu creo que o que ven sendo o noso plato favorito de toda esta gran viaxe, que son falafel con hummus. Así que imos disfrutar moito desta comida. Vámonos despois. Despois de toda a tarde tirados na hamaca, literalmente descansando, bañándonos e demais, acabamos de ir ducharnos e agora viñamos ver a posta do sol. E ti, descansamos. E agora imos ensinar Arambol, o pobo que aínda non o coñeces. Bueno, se é que está aberto, a verdade é que non sei que tanto habrá estas horas, pero ímolo comprobar. Onde estamos? En Arambol. Isto é Arambol, o pobo de Arambol, que é basicamente tendas, rollitos hippies, rollitos naturistas, buena onda, rollos de yoga e nada, e pouco máis, entradas á praia. Suelen ser entradas privadas dos hotéis, pero bueno, hai un par delas que son públicas, pola que acabamos de entrar nos de feito. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. E ata aquí as nosas aventuras de Nadal en Goa. Agora quedan uns días, semanas, nas que non sabemos moi ben aínda que imos facer, se iremos ao sur, se nos meteremos a Karnataka un pouco máis interior, ou si serán os nosos últimos momentos na India. Que pasada isto de non saber que vai pasar a final de semana. Nin se imos ir ao sur, nin se imos cambiar de país a outra parte, unha auténtica pasada. En calquera caso, moitísimas grazas por ver este vlog, por seguirnos todos estes días en todas estas aventuras, agradecémolo un montón e non esquezas que podes seguir apoiándonos no blog toxio.gal e seguíndonos en redes sociais. E tamén nesta canle, obviamente. Moitas grazas de novo e vémonos no seguinte vídeo. Esperamos que tiveses un gran Nadal e que teñas un moi feliz ano novo.